deixaron, pero sí que quería incidir un pouco no que comentou aquí Raquel respecto a esas leyes que hai que de algún xeito coartan ou impiden ás veces que se aproveite o monte despois deste brao que tuvemos tan complicado aquí en Valdeorras e en outras zonas de Galicia. E ademais falaba Raquel de unha prohibición que hai de pastorear durante 3 anos. Durante 3 anos o queimado, se vos recordades, no 2022 tuvemos un incendio na zona de Alixo, toda a ladeira sur aquí do Concello, e ao cabo dos 3 anos volveu a arder. E probablemente se houbera estado pastoreado de alguna maneira esa parte do monte traballada, pois esa zona non houbera estado atacada polo lumo como foi atacada. Por lo tanto, eu creo que sí que hai que de algún xeito replantearse a nivel de administracións, a nivel de institucións, a normativa que hai e pensar que a futuro hai que darlle unha volta porque o lume vai volver e non vai tardar 10 anos como pensábamos que iba a tardar, nin 5, a mellor en 2 ou en 3 volvemos a ter por un lado ou por outro. En todo caso, hoxe estamos aquí para celebrar o Porco Celta. O porco, como decía outro, nos gusta todo, hasta os andares, así que non hai nada que desperdiciar del e vamos a disfrutar destes petiscos que nos ten preparados aí Alberto. Y feliz Navidad